Partido Popular está a facer do incumplimento o seu comportamento desde que asumiu o goberno no Estado español. Eu lembro vos que o Partido Popular, durante o período no que estivo na oposición, fixo bandeira da necesidade de mellorar a calidade do ensino. Foi recurrente, fixo bandeira da necesidade de mellorar a calidade do ensino. E agora con que nos atopamos? Cunha suba brutal das tasas universitarias, cunha reducción drástica das becas para os estudantes, agora con que nos atopamos? Cun incremento do número de alumnos por aula no que atinxe a secundaria e a primaria do 20% e unha reducción do número de profesores. O Partido Popular, na oposición, comprometeuse a que se gobernaba non ía establecer o copago. E parafraseando agora o portavoz do Partido Popular no Senado, agora que pasaron as eleccións, e xa se pode decir a verdade, establece o copago farmacéutico. O Partido Popular comprometeuse aquí a revalorizar as pensións. E resulta que a suba do IRPF provocou no seu momento que nada máis e nada menos que o 50% dos pensionistas perderan poder adquisitivo. E agora nos atopamos con medicamentazo que vai castigar fundamentalmente os pensionistas e van a afondar aínda máis nesa pérdida de poder adquisitivo. Polo tanto, estamos ante continuos incumplimentos e estamos ante ataques brutais sin precedentes ao sistema do benestar. O diseño que pretende o Partido Popular é evidente: convertir os servizos públicos, o ensino, na sanidade, en servizos quasi asistenciais para que os sectores económicos que teñan carto suscriban unha mutua sanitaria privada, leven aos seus fillos o ensino privado e apostar por un modelo universitario, eso que conducen as medidas adotadas onte, total e absolutamente elitista, pechar a universidade os fillos das clases populares. Pero en calquer caso, estas medidas van ter a oposición sistemática rotunda do Bloque Nacionalista Galego.